Stop Desafiuzamentos Barbanza fai un chamamento para impulsar a vivenda social. Piden a implicación política para solucionar o problema da vivenda. O acceso á vivenda é unha das principais preocupacións da sociedade polo incremento dos prezos que se están a producir tanto no alugueiro como na compra. O responsable de Stop Desafiuzamentos Barbanza, José Manuel Pena, reclama que as administracións públicas aposten pola creación de vivendas sociais para atender a parte desta problemática. A nivel político se deron de conta de que a vivenda era un problema. Cando moitos sabíamos que a vivenda está sendo un problema hai moitas décadas. Hai unha mentalidade de ser propietario a toda costa e agora está pasando que os propietarios que teñen arrendado vivenda, algúns deles, pois marcan uns precios desorbitados que fai imposible a vivenda a familias normales poder afrontar o aluguer. Entón, as administracións agora deronse por construir vivendas sociais, que parece ser que se a panacea, a solución, e realmente esa non é a solución para acabar co problema da vivenda. Afirma que as vivendas públicas son unha parte importante, impulsalas, pero facendo dunha forma na que se evite que nun futuro recaian en mans privadas e se convertan nun negocio. Pero sinala que hai máis opcións como Poñer un topo ao aluguer, hai que aplicar en Galicia principalmente a lei de vivenda, e moitos concellos como o de Ribeira, o Boiro, Pobra, todo iso que poden solicitar a Xunta de Galicia, como fixo de Coruña de Santiago, para poñer un límite ao topo do aluguer e limitación de vivendas turísticas, bueno, toda esa situación. Porque hai que partir de que a vivenda non é un negocio ni un ben especulativo, senón é un dereito e, polo tanto, nadie dico que ser propietario dunha vivenda ya vayan a quitar ni de dúas ni de tres, pero hai que organizar o mercado. Hai anos que se impulsaron as últimas vivendas de protección social en Ribeira, localizadas en Xarás. E son 22 vivendas, creo, e son as únicas que fixeron. Agora a Sareb puso a disposición da Xunta e a Xunta a través dos concellos para poder empezar a construir en algúns terreos da Sareb para dedicalas a vivendas públicas, claro, de promoción oficial. E incluso aquí en Ribeira, no antigo edificio do chamado Ocupa, que é o que están xestionando o actual Concello. Sostén que non é a solución definitiva, xa que apunta que tamén é preciso tomar medidas para solucionar o difícil acceso á vivenda. Área cuxa competencia teñen as comunidades autónomas, polo que destacou que para solucionar esta problemática é preciso ter vontade política. Ten que vivir en algún sitio. Se os fondos de inversión, grupos inmobiliarios e grandes tenedores están negociando que as vivendas, como pasa aquí, por exemplo, na Plaza de España, onde Mirón e Gutiérrez quedou sin as vivendas por un problema de suspensión de pagos e compraron uns fondos de inversión que agora tratan de estar botando a xente que leva meses e anos de aluguer para poder especular, alugueres de 300 ou 400 euros, entonces ao acabarse o contrato de 5 anos con prórroga de 2 máis hasta 7, o que tratan é de botalos para poñer alugueres a cantidades desorbitadas como 900, 1000 euros, cando o salario mínimo está establecido en 1.200 euros, vamos, iso é xente que decide que pense o que van a facer, porque a usuraría e a especulación pasa a factura. Profesionais do sector inmobiliario argumentan que hai escaseza de vivenda en alugueiro pola inseguridade xurídica que teñen os propietarios, algo o que Pena se opón. A maior inseguridade xurídica é a xente que está buscando unha vivenda para poder residir, que a súa familia non a encontra a precios asequibles. Esa é a maior inseguridade xurídica, esa é a maior violación da Constitución e da legislación actual. Os grupos inmobiliarios e as inmobiliarias son empresas privadas que están buscando o negocio e lucro. Poucas inmobiliarias ves que estén ofrecendo propiedades en aluguer con rentas asequibles. Iso é un negocio. As inmobiliarias e todo iso non van a solucionar o problema. O problema teñen que solucionar os responsables políticos, os gobernantes, os que se dedican á vida pública, non á privada. E afirma que as vivendas non poden estar baleiras, ademais de que existen ferramentas para protexer os propietarios. Entendemos a vivenda como un dereito, unha vivenda non pode estar baleira. As garantías as teñen, así como fan un seguro de antirroubo, fan un seguro de rotura de cristales e fan un seguro X, pois fan un seguro de impagos de rentas, a ver, que non nacemos onte, as cousas están aí. E a inseguridade xurídica non existe. Se é un propietario particular, o inquilino ou a familia non lle paga, ten que recurrir aos tribunais de justicia, como todo o mundo. Se eu teño un problema contigo ou ti comigo, pois temos que ir ao xulgado e dirimirá o xuez. Que tarda máis ou menos, eso xa
é responsabilidade da Administración de Xusticia. Claro, isa, de todos modos, cando un particular interpón unha demanda por impagos, e unha vez interpoña a demanda ten que facer a solicitud para cobro das rentas á Xunta de Galicia, á Consellería de Vivenda, ao Instituto Galego de Vivenda solo. E dende aí se pagaría ao propietario as cantidades que deixa de percibir ata que haxa unha resolución do xulgado.